O 343 Carneiro Espeto de Moraña aínda terá que esperar un ano máis para ser maior de idade. A pesar diso, a organización buscou para esta 17ª edición un padriño de luxo, Jordi Aragonés, natural de Vilagarcía, e que na actualidade é o fisioterapeuta da selección española feminina de baloncesto, recentemente proclamada como campioa de Europa. Aragonés mostrouse divertido e distendido nunha pequena entrevista que lle fixeron ao longo da presentación do torneo. Para mí es, tú dices que es un honor, pero para mí es un orgullo que me hayas llamado, que me hayas invitado. Desde el momento en que tuvimos el primer contacto, no lo dudé y para mí es, bueno, pues quiero agradecértelo porque sé que este torneo es uno de los más importantes, como habéis comentado, de Galicia. Eres un visionario, Saúl, porque el 3x3 no se conocía en el momento en el que tú empezaste. A visionaria está por ahí. Bueno, sois unos visionarios porque hoy en día, como habéis dicho antes, Jacobo y Víctor, es olímpico y que llevar 17 años con un 3x3 en aquel momento que no se conocía o que no existían pruebas, digamos, oficiales, pues mantenerlo tanto tiempo es muy difícil y me gustaría, pues, reconocerte. A Asociación Deportiva e Cultural Espeto está a organizar de novo o torneo 3x3, que este ano volverá a bater todos os récords, concentrando nunhas 9 horas de básquet uns 80 partidos con 160 participantes e 32 equipos. Un evento deportivo que nada ten que envexar a calquera outro e que axuda aos máis pequenos a familiarizarse co deporte, como así afirmou a alcaldesa de Moraña, Luisa Piñeiro. E a miña idea pois sempre foi esa, non?, de fomentar todo tipo de deporte, porque creo moito no deporte, creo na calidad de vida que dá o practicar o deporte e sobre todo pois dar outra alternativa. Aquí no noso concello pois estaba moi implantado o que era o fútbol, pero poder dar outra alternativa de deporte, pois sobre todo eso, deporte en equipo e un deporte pois que bueno, que ao fin e ao cabo tamén temos nos eventos deportivos aquí de gran categoría para que os nenos se involucren tamén moito máis. A competición puntuable para o circuito galego de 3x3 terá lugar o venres a partir das 12 no Polideportivo Municipal de Moraña. Ademais de moito deporte, esta cita inclúe tamén unha serie de actividades complementarias, concursos de triples, de mates, chubol, ademais de un sorteo de material deportivo e unha comida de confraternidade.